Boas tardes. Señor Presidente do Parlamento de Galicia, señor Alcalde de Lalín, señor Conselleiro de Cultura, señora Presidenta do Consello da Cultura Galega, señor Presidente da Academia Galega, señor Presidente da Academia Xacobea, concelleiros, académicos, académicas, amigos e amigas. Ben, en este acto vamos a celebrar o Día das Artes Galegas aquí no pobo de Lalín, e as intervencións que vamos a ter son as seguintes. Intervirei primeiro eu, en nome da Real Academia Galega de Belas Artes. Despois, o discurso da académica numeraria doña María Vitoria Carballo Calero, que será Laxeiro, beber dos soños dos séculos. Despois, posteriormente, interverá o señor Alcalde de Lalín e pechará o acto o señor Conselleiro de Cultura, Educación e Universidade. O día 1 de abril de 2015, a Real Academia Galega de Belas Artes instaura o Día das Artes Galegas, adoptando esta data por ser o día que 1 de abril de 1188 o mestre Mateo asina os linteis do Pórtico da Gloria e convértese de feito no noso primeiro homenaxeado. Este ano, o homenaxeado é un paisano de Lalín, José Otero Abeledo, coñecido en todo o mundo cultural e artístico como Laxeiro, e así me referirei a él no resto da intervención. Laxeiro nace na parroquia lalinense de Don Ramiro no ano 1108, morrendo en Vigo no ano 1996. Podemos decir, sin ningunha dúbida, que a súa vida percorre prácticamente o século XX de principio a fin. É un artista que vive e convive con todas as transformacións e axitacións deste século e onde vai levar adiante unha trayectoria artística personal e única. Pero volvamos un pouco atrás no tempo e fagamos un breve repaso á súa vida. Xa de novo amosa condicións para o dibuixo que a súa mestra doña Teresa decátase diso e comeza a falarlle dos grandes artistas do Museo do Prado. Emigrante na Habana, dos 13 aos 17 anos, onde traballa e asiste a clases de debuxo, regresa a Lalín enfermo de tuberculose e acadando a firme decisión de dedicarse profesionalmente á pintura.
Traballa de barbeiro e pinta retratos, cousa que lle dará en tempos futuros un medio de sustento amosando unha grande calidade para captar a psicoloxía e personalidade dos retratados. En 1931 acada unha beca do Concello de Lalín para a súa aprendizaxe na Academia de Belas Artes de San Fernando e despois dun ano con outra beca da Diputación de Pontevedra consegue prolongar a súa estadía na capital tomando contacto co mundo da intelectualidade do momento e establecendo relación con Castelao, Otero Pedrallo, Vicente Risco e outros intelectuais. De regreso a Galicia ten contactos con Maside, Colmeiro e Seoane cos que vai a conformar o grupo dos chamados renovadores da plástica galega. Dá clases de debuxo en Pontevedra, estableces en Vigo en 1951, en 1951 viaxa a Bos Aires para participar nunha mostra colectiva de artistas galegos quedando na capital argentina ata o ano 1970 que volta a Galicia fixando a súa residencia entre Vigo e Madrid. Esta breve introdución biográfica de Laxeiro que a nosa compañeira da Academia, María Victoria Carballo Calero Ramos, con seguridade complementará e ilustrará con máis detalle, pode nos servir para contemplar como o artista é quen de percorrer a historia da arte contemporánea do século XX, acadando todas as informacións precisas, facéndose coñecedor de modos, formas, tendencias e procesos evolutivos da arte do seu tempo. Home de cultura artística recoñecida, e que soubo, con toda a súa capacidade creativa, seguir os vieiros da arte sin perder en ningún momento a súa peculiar, persoal e identitaria expresión plástica. Laxeiro, desde aqueles contos que escoitaba da súa avoa aló en Don Ramiro e que el soubo transformar cos anos nas súas ben coñecidas fabulacións e fantasías, as que dou xeito nas historias do seu marquesado da Romea, quen, escoitando, pode ter toda unha narrativa xenial e imaginativa de persoaxes, paisaxes e aventuras dos persoeiros dese fabulador relato. Laxeiro nunca abandonou a súa historia e foi quen de levar todo ese mundo fantasioso á súa pintura sin caer nos tópicos do folclore, feito este non moi doado de manter cando o convulso século XX vivía inmerso nun constante baile de estilos e tendencias máis ou menos duradeiras. Laxeiro, home sempre atento, coñecedor do momento histórico, mantívose fiel e persistente ao seu traballo sin perder conexión coa súa contorna. Podemos achegalo a distintas correntes, desde as visións mateáns polas que sempre tivo inclinación a momentos relacionados tanto co expresionismo americano como co expresionismo abstracto europeo, quizáis achegado ao grupo Cobra, e ao final da súa vida ata cos salvaxes alemáns, quizá esta unha volta ao primitivismo nun xiro deses que Laxeiro sabía xogar con tanta habilidade pictórica sin perder a súa identidade. Sobre a vida e obra de Laxeiro vaise traballar ao longo deste ano Laxeirán. A Real Academia Galega de Belas Artes, contando coa colaboración da Xunta de Galicia, dos Concellos de Lalín e Vigo, da Diputación de Coruña, do Consello da Cultura Galega, do Museo Marco e do CEGAC, vai interactuar en distintas actividades. Comenzamos o pasado día 1 de abril coa apertura da mostra Acción Laxeiro, baseada no relato dun cadro que o artista pinta in situ na inauguración da súa mostra na Galería 30 en Santiago no mes de abril de 1987 e que ten toda unha reportaxe gráfica do noso compañeiro académico Xurxo Lobato. Editaremos un libro didáctico sobre a obra de Laxeiro escrito polo académico Carlos Valle e que documentará a súa obra que se distribuirá para estudio e traballo en todos os centros educativos de Galicia. Traballamos tamén sobre a súa figura nun simposio que se celebrará no Centro Galego de Arte Contemporáneo e na sede da Academia en colaboración coa Consellería de Cultura, Educación e Universidade da Xunta de Galicia. A nosa presenza no Consello da Cultura Galega tamén fará que Laxeiro teña o seu momento nunha actividade organizada no ámbito da institución pola sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas que coordina esta academia, cubrindo así un ciclo no que se pretende revisar ao longo do ano aqueles que con el formaron os chamados renovadores da plástica galega, Carlos Maside, Manuel Colmeiro, Luís Seoane, coa compaña de tres significativas mulleres da nosa arte, Maruja Mayo, Julia Minguillón ou María Antonia Dans, da que se cumplen os 100 anos do seu nacemento.
Pero isto non é todo. Ao longo deste ano, a Xunta de Galicia promove a exposición Feito por un home, baseada na súa etapa arxentina, coordinada e comisariada por Carlos Bernárdez, que percorrerá o Museo de Lalín Ramón María Aller de Lalín, onde está neste intre a sede da Real Academia Galega de Belas Artes de San Fernando, o Museo da Cidade e da Cultura de Santiago e a sede do Instituto Cervantes de París. Paralelamente, o Concello de Vigo levará adiante unha mostra no seu Museo Marco en outono, a mostra Laxeiro e a pintura española da súa época, organizada polo Devandito Museo e comisariada polo seu director, compañeiro académico, Miguel Fernández Cid, con posterior itinerancia no 2023. Podemos afirmar, sin dúbida, que na actualidade a Academia ten unha actividade regular e constante a través do programa Martes das Artes, que xa é un lugar de referencia no eido cultural da cidade da Coruña, conferencias, concertos, distintos programas de estudos, revisión da obra de artistas contemporáneos que fan de nós un lugar acaído no abano cultural. Outra das actividades subliñales da Academia serán os distintos encontros que se farán en colaboración cas 3 universidades galegas. Somos unha entidade creativa, non buscamos adornos persoais nin facer medrar os nosos currículos e si traballar pola cultura galega, unha obriga do noso estatuto que é que o plenario cumple con demostrada cualificación e unha grande dose de filantropía. Somos de fiar. Sabemos como facer as cousas, temos fundamentos necesarios, os contactos precisos e a capacidade de organizar e levar adiante proxectos de altura. Cumprimos, polo tanto, coa historia do noso tempo, traballamos a prol da cultura galega, do noso patrimonio e mantemos unha ollada vixiante coa recuperación e mantenemento da riqueza artística do mesmo. Mantemos convenios de colaboración coa Xunta de Galicia, o noso principal patrocinador, sendo nós órgano dependente e consultivo da Administración, coas Diputacións galegas, subliñando a Diputación da Coruña porque é un dos nosos soportes histórico-económico, co Concello da Coruña, que é o noso caseiro no edificio da Real Consulado, co Parlamento de Galicia, no cumprimento e ordenación e cualificación da súa colección, co Concello de Vigo e puntualmente con outros concellos galegos, xa que sempre estamos dispostos a estar ali onde se nos demanda. Engadindo tamén colaboracións con museos, fundacións e distintas academias, especial coa de San Fernando, que nos une unha especial sensibilidade ao longo da xeografía do Estado. A Real Academia Galega de Belas Artes, neste día que celebramos o noso ano laxeiro, aquí na vila o que o veu sair ao mundo, acada o compromiso de seguir loitando a prol da cultura do país, porque son moitos e moi loables os nomes que ilustran o noso futuro para o Día das Artes. Hoxe comenzamos a traballar xa no ano 2023 e, de novo, volveremos a estar presentes para seguir no estudio, recuperación ou revisión do que a arte galega en todas as súas manifestacións. Como remate, quero facer unha chamada á concordia, á integración dos povos, á convivencia e ao pensamento de que o ser humano ha de amosar a súa faceta máis positiva, deixando de costas as invasións, as guerras e todo aquilo que só sirve para poñer de manifesto o máis desaceptable de nós. Amamos a cultura, pozo histórico dos povos e amamos a paz. Gracias ao Concello de Lalín por acollernos nesta fermosa vila e a todos vostedes gracias pola súa presencia. Bueno, tócame a mí este ano
pronunciar un pouco este discurso, esta lección ou esta conferencia para un pouco homenaxear ou contribuir a homenaxe de Laxeiro. Antes de empezar, quixera aclarar dúas cousas. En primeiro lugar, que pareceme unha idea magnífica que fora Menchu Lamas a que actuara sobre a obra de Laxeiro, a que logo me referirei, para a confección do cartel, porque como componente da Atlántica, logo falarei desto, pois a reivindicación queda así todavía máis evidenciada. E logo unha cousa que me parece honrada é dicir que eu non fixen nunca investigación básica sobre a figura de Laxeiro. A miña liña, que vai por aí, era un pouco Castelao, Maside e Seoane. Entón, dende aquí tamén me gustaría reivindicar un Día das Letras Galegas para Maside, para que non quedara ese eslabón aí perdido. Todos sabemos que tanto Laxeiro como Seoane consideraban a Maside o mestre. E logo xa explicar un pouco o título. Beber nos soños dos séculos é un fragmento dun texto susaneo bello sin data e pertence a unha carta que Laxeiro escribiu ao director da Voz de Galicia porque naquel momento estaba intentando ou estaba argallando facer unha biografía dun pintor que en certo momento foi un pintor de culto, Lino Martínez Villafínez. Entón, o pequeno texto do que extraín esta frase, porque me parece que ese termo soños é moi adecuado, porque estiven revisando todos os textos de Laxeiro. Aquí tamén quería agradecer a facilidade con que Javier Buján, el e máis Jorge Varela, deronme para consultar toda a literatura artística de Laxeiro, porque a verdade é que preparei isto a fondo porque non tiña investigado de base. Entón, eso, claro, tiven que ler toda a literatura artística, ver a obra, etc., etc. Entón, o texto di exactamente: eu nacín en Lalín, terra de alta montaña. Os meus soños de neno e de home teñen de fondo o monte de Candán, contra o que resoan as alegrías e tragedias dos labregos do Val de Romea. Ben, cando empecé a traballar aquí, ou máis ben cando xa fun rematando, vin que neste texto había cousas realmente importantes. En primer lugar, dice: nacín en Lalín, terra de alta montaña. Tomen nota, terra de alta montaña, creo que é fundamental. Os meus soños de neno tamén. Fala do monte de Candán, os montes de don Ramiro, de don Xón e don Freán saen continuamente na súa obra, resoan as alegrías e tragedias dos labregos de Val de Romea. Sabemos tamén que o Val de Romea, a familia Romea, o Nomo Mirlotil son algúns das súas teimas. Outro texto, así tamén moi corto, que vai concretando, estou facendo como un mapa para poder logo facer un análise das obras, un análise de imaxes, que como traballo eu, di: nacín un 23 de febreiro no 1908 na parroquia de don Ramiro. Os 6 anos leváronme á parroquia de Botos, a 5 kilómetros de Lalín. Alí vivín hasta os 13 anos. En Botos fun alumno de dona Teresa López. O presidente aludiu a ese magisterio. A miña casa era unha casa de labranza rica, pero certas cousas que lle sucederon ao meu pai tivo que marcharse a Cuba. Aquí, digamos, engadimos a viaxe a Cuba, da que falarei tamén despois, unha viaxe breve, pero importante na súa obra. E, por último, unha frase nada máis dun tercer texto que di: aos 13 anos, en 1921, marchei para Cuba. Chequei de Cuba no ano 25, enfermo
mais as montañas de Lalín devolvéronme todas as forzas. Outra vez insiste nas montañas de Lalín, que aparecerán tantas veces pechando o espacio, actuando como se fora un espacio talón. Para un pouco facer o mapa, croquis até da primeira grande etapa, habería que añadir que no ano 31 Laxeiro concursa unha das becas da Deputación de Pontevedra, aquelas institucionalizadas na presidencia de Daniel de la Sota a finais do ano 25, e que non era conocido, tiña 23 anos, e ao ser rexeitado, e isto quero destacalo para que se vexa a labor que poden facer as institucións, inda que se sean locais, o alcalde de Lalín, Manuel Ferreiro Panadeiro, tamén deputado provincial, propón o pleno a concesión da beca, unha beca moi cuantiosa, e el pode ir a estudiar a Madrid. O nome deste alcalde será mencionado moitos anos despois, cando en 1968 faga entrega ao Concello de Lalín dunha parte significativa de súa obra. Por certo, outro dos citados sería Teresa López, a mestra. Ao curso seguinte, hai que dicilo tamén, a Deputación de Pontevedra xa concede esa beca, pero a desgracia foi que suprimironse temporalmente, entón ten que retornar no ano 33. Vou trazando o mapa até chegar á exposición do ano 34 na Facultade de Filosofía e Letras de Santiago, arropado xa polo galeguismo. Nos anos 40 establecese en Pontevedra e no 42 en Vigo, no 51 emigra a Buenos Aires. Entón temos que nasce na parroquia de Don Ramiro, que trasladase a Botos no ano 14, que emigra a Cuba no 21. Aquí, curiosamente, el resalta unha exposición que veo ali na Habana de Jesús Corredoira e Ignacio Zuloaga, que cambiará a súa visión, a súa trayectoria vital. Aí tamén vai empezar a traballar como axudante de escenografía no Teatro Martí. Digo estas cosas porque logo na súa produción verémola, recordarémola. E tamén no ano 25, por pouco tempo, pois traballa como proxectista de vidrieras artísticas dunha casa, a Casa dos Hermanos Ballesteros. Tamén digo isto porque hai un momento no que os perfis grosos, negros, en pal, explícanse quizá por ese traballo nas vidreiras. O importante é que regresa a España aos 17 anos enfermo e que, insisto, as montañas de Lalín devolvéronlle todas as forzas. Polo tanto, en 1925-30 ten 20 anos, volve, vai exercer de barbeiro nas feiras, ten barbería estable en Lalín, chámalle o barbeiro pintor e debuxa descanso aos clientes e aos paisanos que serán modelos habituais. Un das obras que vou comentar como tránsito dunha etapa a outra, que son as que máis interesan, vai ser unha obra, para min redonda, do ano 70, o Naranxo, con que pecha unha etapa e comeza outra. Cando ten a beca do Concello de Lalín, vai a estudiar Bellas Artes a San Fernando e asiste ás famosas tertulias, tantas veces estudadas por nós, os que estudamos esa etapa, esas tertulias que nun café en la Granja de Lenar asistía, e ali é onde el toma por primeira vez contacto con Otero, con Castelao, con Risco, con Irmáns Vilar Ponte, con Suárez Picallo, que era deputado en Cortes polo Partido Galeguista, con Alonso Ríos tamén, con Irmáns Dieste, e ás veces poucas a esas tertulias asistía García Lorca e Valle Inclán. Nos interesa moito de Valle Inclán porque logo todo o asunto do esperpento pode se relacionar coa deformación e metamorfose da obra de Laxeiro. Suprimidas as bolsas da Deputación, regresa a Galicia e todos traballan naquel famoso taller chamado Hospitalillo. Entón, a partir do ano 30,
Laxeiro aparece xa como un dos protagonistas daquela vanguarda histórica que persigue unha estética diferenciada, non localista, senón entroncada co que se facía en Europa. E que se facía en Europa en ese momento? Pois había unha corrente que era o que chamamos la vuelta al orden e que levaba a cabo unha obra que podíamos caracterizar como un realismo máxico, se se quere, con referencias moi claras á pintura de Goya, a través moitas veces de recreacións de Solana. Entón, Laxeiro, nese contexto, vai bucear xa na literatura fabuladora de autores, por exemplo, como Valle o Cunqueiro. Se as referencias ás montañas de Lalín e a Pórtico da Gloria de Mateo identifican as súas propostas lingüísticas unha e outra vez, a condición de soñador e realizador de soños que deambula por territorios imaginados irá sempre con el. A obra que leva a exposición do 34 está realizada temporalmente é obra conocida de todos, pero é unha obra que para min o máis importante, realizada todavía na euforia republicana como parte daquela vanguardia histórica galega, é unha obra que pretende, ante todo, diferenciarse daquela pintura académica que era a única que se vendía un pouco, que se premiaba. É un pouco, vemos xa que o máxico superponse ao real. Trasegos, feitizos, o mundo de Mirlotil, a fábula, en definitiva, a iconografía de Laxeiro nese momento está tratada cunha estética realista, barroquizante tamén, que lógicamente irá evoluindo cara á síntese e a abstracción. Sobre a exposición de 1934, quixera dar un dato que me parece fundamental. A primeira persoa que publica un artículo ou que se encarga de algún xeito da pintura de Laxeiro foi Francisco Fernández del Riego, que publica un artículo naquel ano en El Pueblo Gallego en que, curiosamente, aparece ilustrado cun debuxo de Maside. Aparece ali Laxeiro con boina. Algún dos títulos que xa dan pista un pouco sobre o que está pintando. Antroido, Trasnos doutro mundo, Morte con desnudo. Unha iconografía basada en lendas, en personaxes raros inseridos nun mundo soñado, temas choqueiros, supersticiosos, elementos cargados de simbolismo, e sempre cunha liberdade e cunha paixón expresionista, por suposto, a pintura del sempre será expresionista, con un colorido austero, moi característico, que logo se explica pola súa devoción por la pintura de Rembrandt, a base de grises e sepias e, sobre todo, un ambiente de arrepiante feitizo. Tanto os debuxos como as pinturas entroncan sempre nunha corrente primitivista moi galega. Pero no ano 40 dá un paso adiante e aveciñase en Pontevedra. Alí el ten amigos, conta co arquitecto Quiroga, co catedrático Enrique Vidal Abascal, e vai realizar para min a primeira obra importante. Un mural, El manantial de la vida, para el café moderno, desaparecido nun momento, do que fai unha copia no 73. Aquí tamén teño que agradecer toda a colaboración do meu compañeiro de departamento, Antón Castro, que tanto leva investigado sobre Laxeiro, porque eu non chegaba a comprender como había unha copia, como agora xa estaba o mural, e entón falei con el pois moitas veces sobre isto. Había un mural, estamos xa no ano 40, que en mal estado, e logo fixo unha copia no 73, que está aí por baixo, e vou analizar esta obra como punto de partida, como análisis da imaxe, para facer os
momentos esenciais. Bueno, estamos ante unha versión da mitoloxía, unha alegoría de vivir clarísima, barroca, desenfrenada, e ten un referente claro, ademais un referente que nun momento dado Laxeiro recoñece. E di Tiziano e as súas bacanais, el iba moito a visitar el Prado cando estaba en Madrid. Tiziano é do que aprendín o tratamento afectivo cara aos rapaces. Logo dirá de Rembrandt aprendín o tratamento afectivo para os vellos. Esta obra é a Galicia desexada, a Galicia feliz, da atmósfera primaveral, botticelliana, panteísta, desbordante, que non deixa lugar, digamos, para o baleiro. Xa se ve como esa forma de pintar barroquizante, enchendo toda a superficie da primeira etapa, que logo vai cambiar, é o que caracteriza esta primeira obra. Xa digo, panteísta, desbordante, con figuras moi escultóricas na parte esquerda. Aí poderíamos empezar a vislumbrar esa estética de granito do que se fala tanto, pero a min gustame máis as do outro lado, extraídas da fábula e imaginadas. Empezamos a verse aquí a Laxeiro como un creador de atmosferas que acentúa un arcaísmo expresionista nun mito heterodoxo oposto totalmente á pintura académica. En Galicia, todos sabemos, non vou falar desto, que había os académicos, que eran os que tiñan algo que falar nas ventas, nas exposicións, e os outros nada. Entón, el quere romper. Para min ese é o mérito. El vai pintar isto, e isto non é a pintura académica que está de moda, a que se ven facendo no país, porque estamos xa nos anos oscuros, os anos 40, aquela España horrorosa, aquela Galicia en blanco e negro. O colorido intenso, todavía con azuis, que logo abandonará en aras dos negros, dos sepias terrosos, é unha pintura de monaquís, de anxelotes, de faunos situados nunhas paisaxes que desprenden, e isto tamén quero subliñalo, nostalgia e melancolía. Todos os guiñoles logo del estarán impregnados desa nostalgia, como moi ben sinalou un crítico, Marín, despois de ver unha exposición na Galería Prisma de Madrid no ano 62. Podíamos dicir, pois, que unha reinvención máxica dunha realidade na que aparecen xa as distorsións, este termo é importantísimo, porque logo enlazará con outras cousas, que logo van a caracterizar a pintura que virá despois. Deixando a referencia del Riego, o meu grande amigo del Riego, pasarei a ler un párrafo un pouco longo, pero importante, porque unha impresión directa e é un texto de Méndez Ferrín, escrito para o catálogo da exposición do CEGA do ano 96. Era, xa digo, unha etapa tristísima para Galicia, no que a xuventude o único que facía era falar en cafés e fumar e demais, e entón di, entramos. Praza de San Xosé, no Café Moderno. Aquilo era unha pintura mural que enchía toda a parede do fondo. Contemplei outro mundo, a mundo de Antroido. Figuras grotescas en poses inverosímeis danzaban ao son dun laúde cuadrangular. Nada infernal, porque ali estaba unha ledicia. Un festival transgresor de toda a severidade e compostura que daquela nos conselaba os xestos. Levábame a un país de ningures que ninguén visitara. Dominaba un vapor ocre e había cuíñas solitarias que conducían a algo que non din traspasado. Está aludindo a ese espacio telón, nunca hai perspectiva nos seus cuadros, hai como unhas montañas que pechan todo, e participei con elas, con aquelas máscaras, no seu follón. Pasei dentro da pintura un mundo de tempo e cando acordei do meu éxtase,
estaba frente ao mural do Café Moderno que non volvín a ver. Entón sabemos que este testemunha é dos primeiros 50 porque di nun momento dado, cando volvín preguntei, pero quen pintou isto? E dixéronme, é dun pintor moi bo que agora vai en Bos Aires, el marcha no 51. E remato xa, di Ferrín, pero nunca deixei de soñar, outra vez os soños, con aquelas imaxes ocres, con aquelas figuras carnavalescas dotadas de capacidade de me alegrar o ánimo, amosar as extremas da locura e as marxes do terror. E agora, para min, engade unha frase como final que ten moito de historia de arte, di imaxes que, ás veces, contamínanse con formas de Magritte, de Bosco, de Legris, de Chagall, inventor de temas a partir da realidade fabuladas. Aquí vemos xa a preocupación de Laxeiro non polo localismo sin máis, sino por facer unha pintura universal con coñecemento de todos estes vanguardistas. Outro paso adiante, e vou jalonando, porque polo medio queda moito, claro, ten lugar co establecimento en Vigo no ano 42. Comeza o Laxeiro de todos coñecido, o das entroidades, mascaradas, ceterradas, guiñóis, sátiros, monstros, trasnos, enanos e bruxas e seres extraídos da Galicia lexendaria, mítica e antropolóxica. Aí temos o trasmundo do ano 46. Por certo que outro día en televisión vi que o alcalde de Vigo prolongaba o depósito, a estancia no Reina Sofía. Podía citar outros, por exemplo, La voz de la montaña, pero este é un cuadro moi bonito para explicar, é un cuadro moi claro que bebe da herdanza de Mateo e do Pórtico da Gloria. Para nós, desde a Academia, Mateo e o Pórtico da Gloria ten moito de significado. É un cuadro cheo de fantasía, de imaginación desbordante, donde pódese ver ese horror vacui, non deixa un lugar vacío, nun espazo, non obstante, perfectamente organizado en dúas partes. Fíjense ustedes, hai unha parte inferior, poboada de nanos, de bufóns, de títeres, de rapaces e mulleres, moi escultórica. Podíamos relacionar, xa digo, aquela expresión da estética do granito. Logo hai unha imaxe nebulosa icha de misterio, cicaixa Santa Compaña, baixo do arco, e logo hai unha parte de enriba, máis poboada, barroca, pero estas dúas partes están perfectamente ordenadas, porque o que fai é reordenar o pórtico con esas cabeciñas de trasnos, de bruxas, de monstros, e con evocación aí nesa parte superior esquerda, que é a que interesa máis na liña progresiva da súa pintura, que evidentemente é unha evocación dun aquelarre de Goya. As salas de Goya visitábanas tamén continuamente, e o expresionismo de Goya pois era o que lle interesaba, a veces un pouco a través de Solana. En fin, unha escenografía alucinante, un Laxeiro xa fabulador, sarcástico, nada moralizante, que bota man cando precisa, da escultura tallada polos canteiros nos petos, nos cruceiros, xa veremos algún, ou mesmo en tímpanos das iglesias, pero que chega ao esperpento formal nunha natureza por trás das montañas envolventes e de cores terrosos e ocres. Nos seus cadros non existe profundidade, xa dixen é un espacio telón que non permite ampliar a visión. Sempre unha visión frontal, como a do Pórtico da Gloria, e nos extremos un exemplo, donde quere meter de todo, donde, como sempre, mete unhas figuras moi escultóricas, moi relacionadas ca talla do granito. En fin, unha visión que xa clarísimamente distorsiona a realidade, e pediría que se quedaran con este termo, e, ademais, unha realidade inventada, fabulada, máis ben, de mundos e trasmundos, festivos, populares, de ritos, de bacanais, que van dominar na etapa viguesa. A visión guiñolesca de Laxeiro
vai reflectir xa nesta etapa a aceptación de certos códigos de metamorfose. Isto é importantísimo porque cando el fai a descoberta de Picasso enlaza perfectamente con esta transformación, deformación, metamorfose, etc. Bueno, ao meu modo de ver, el, neste momento, dáse de conta de que por aquí vai ser moito máis difícil seguir, continuar. Todos os artistas, aquí hai moitos, saben que normalmente os artistas teñen dúas liñas, unha, digamos, horizontal, na que van perfeccionando, e logo outra, na que van progresando, na que van experimentando, máis difícil de explicar, pero para eles normalmente máis satisfactoria. Indudablemente, o público sempre pide obras da liña de abaixo, pero a que nos interesa desde a historiografía de arte sempre é a outra. Entón, eu penso que el dáse de conta aquí que a súa linguaxe casi colapsa, entón é un momento en que experimenta unha bifurcación. A liña progresista rexeita toda norma, toda aquela que poidera existir, e leva a cabo un proceso de experimentación cara a unha pintura máis sintética, logo abstracta e logo informalista. Todos saben que no ano 51 trasládase a América, Argentina, e que vai invitado por Seoane con motivo dunha exposición que, bueno, de moita alegría que se tratara aquí de un pouco reconstituir, porque ademais vin ao señor alcalde de Lalín ao lado del cuadro de Julia Miguillón, La Tila e yo. Eu fixen a tese de doutoramento sobre Julia Miguillón e ese cuadro mercouno cando existía Caixa Ourense, despois dunha exposición comisariada por min. Xa en América, el non é tonto, chega a Buenos Aires, ali hai un ambiente de modernidade totalmente distinto, se sae de España tremenda, de Galicia un peor, entón, el o que fai va ter un período de reflexión donde, por suposto, pinta cuadros un pouco tradicionais, porque el ten que vivir, o artista ten que vivir, evidentemente. A romería de Trasdeza, por exemplo, pero aquí estaría a outra liña, enseguida ve que aquel cambio, aquela modernidade vai por outro lado, quere saber, contacta con Seoane. Eu recordo, hai un documento magnífico que son as cartas de Seoane con Maside, donde Seoane está encantado porque está coñecendo a vanguardia e tal, pero Maside nunha carta lle di: basta de xarras e de vasos, que a arte non é un xogo. O sea, a difícil relación da pintura do nacionalismo coa vanguarda está sempre aí. Eu traballei este tema moitísimo. Entonces, el o que fai é sigue un pouco pintando e vendendo o que fai de sempre, pero avanza. Entón, en 1954 expón na Sociedade Iberoamericana, no 57 na Galería Velázquez, e ao lado de obras como esa romería de Trasdeza que puse antes, aparece obras como esta. Moneco, o Demo da Flor, por exemplo, que cambian totalmente a visión. Que ocurrió aquí? Ocurre, ni máis ni menos, que a descoberta de Picasso. Nese momento, a pintura de vanguardia acepta que xa non é valores como a perspectiva, as calidades, o que interesa, sino que o que interesa realmente é a mirada. Dende as señoritas de Aviñón, o que interesa é a mirada. E isto, el capta perfectamente, como trata os ollos, como lle interesa, e de facer aquelas esceas cheas de figuras pequeniñas, sin fixarse así ninguna, fai cadros como estos, dándose a primeira grande transformación. El en Argentina vai estar acompañado por Eulalia de Prada Canelas ata a súa morte, a que tamén adica varios dos seus textos poéticos, e a que adica un pouco
esta homenaxe ao xenio, xa veremos un retrato dela, que para min é como unha confesión de amor ao seu xenio, Picasso, e a súa grande musa que é ela. Que quere decir? Pois aquí é evidente que ela desea toda experimentación, cando chega lá, na década dos 50, e que vais a debuxar unha liña que intenta a síntese, utilizando os perfis moi grosos, e aí é onde a veces se evoca o traballo con vidreiras, e que dende unha pintura indudablemente figurativa, totalmente figurativa, expresionista 100%, vai evoluindo cara a unha abstracción matérica con resultados semellantes aos que vai, por exemplo, en España, o ter grupos como, por exemplo, el Paso. Se alguén dubida da miña afirmación da descoberta de Picasso, podíamos ver este cuadro, digamos, unha transcripción da serie aquela do pintor con la modelo, ou este outro, importantísimo, donde ele xa empieza a sentirse realmente como dono de esta outra etapa. En realidade, nesa primeira década argentina, a parte de experimentar, traballa moitísimo e, sobre todo, experimenta unha e outra vez coa deformación das formas, en visións dramáticas que enlazarían ca devoción por Goya, incluso casi negras. A min este pareceme un cuadro terrorífico. É dicir, por un lado, a herdanza goyesca, pero por outra, a descoberta de Picasso. E eu penso que é un momento en que Goya decae e Picasso ascende. Toda a fascinación que existe vai impregnar a etapa posterior. Podíamos citar outras obras como Pintor informalista, que parece que teño aquí, non recordo moi ben, pero logo, evidentemente, el sigue a liña tradicional con obras como esta que teñen aí. E, pouco a pouco, a linguaxe vai cambiando, cara a síntese, aí están os perfis esos grosos, pero vai acercándose xa a unha pintura case abstracta que, sin embargo, hai para adelante, para atrás, porque, por exemplo, da esa serie tan importante que é unha serie de tintas Morra o Boitre Carnívoro, xa ven que aí clarísimamente é un canto a pintura clásica, a pintura de Rembrandt, unha composición en aspa que deixa o triángulo tradicional aí no medio, a diagonal moi resaltada, e que axúdalle tamén a ir variando un pouco os tonos, pero el vai cara a esta pintura. Por exemplo, nesa serie, Alborada, moi importante, pois vese continuamente como vai cambiando. Entón, expresionismo, sí, pois dos anos 60, o que levará é a unha pintura máis xeométrica e nos 70 xunto cunha práctica de máis fragmentación. Outro momento moi importante é dese ano, desas datas, para min as décadas dos 60 aos 70 son fundamentais, é isto que pode sorprender moitísimo. Que pasou aquí? A fragmentación, o retablo das viúvas. Bueno, Laxeiro ten que encher todo o espacio, pero xa ve que eso de poñer así as cousas como quere, entón o que fai é unha especie de mapa. Unha maior fragmentación, entón aí vai mostrando todas as súas referencias. Hai referencias aos cruceiros, hai referencias aos Picasso, vai reorganizando, podíamos decir, o cromatismo, o linguaxe, e entón chega a unha pintura distinta tamén, que é moito máis caligráfica e, por suposto, nun proceso de síntese e abstracción.
Que pasa? Que vai cruzar linguaxes, que as iconografías unhas veces son reais e outras son abstractas. Entón, a partir de aquí, a súa pintura é moito máis complicada de explicar. Subsisten as imaxes de fabulación, pero predominan, ao meu modo de ver, os valores plásticos da propia pintura. En Alborada veíase moi ben o tránsito, porque se apreciaba moi ben o cruce de linguaxes, pero a veces chega aquí. Entón, el mesmo, cando lle preguntaban, cando lle decían, pero a ver, tal, el remitía sempre ao nomo mirlotil e as formas dos paxaros, que eran as inspiradoras. O sea, non daba demasiadas explicacións. No ano 68 hai que recordar que, cando doa ao Concello de Lalín unha colección. E no ano 70, el decide volver. Xa vou ir máis rápido. Decide volver porque a Argentina xa non está como estaba cando el chegou e a máis España empeza a abrirse. Eu recordo, pois, rematada a carreira, que íbamos a Madrid, ali a Fundación March, a ver arte contemporánea, que non sabíamos nada, e esperábamos naquelas colas inmensas a chegada dos artistas que logo influirían tanto na pintura posterior. Todos saben que no ano 70 el empeza a pensar no retorno, porque ten noticias de que o ambiente en España é un ambiente expectante. Xa digo, as coleccións da Fundación March, empieza o coleccionismo, mecenazgo, e ven para aquí. Establecese moi ben, porque no Triángulo Madrid, ali, nun sitio fabuloso, que era encima do Café Gijón, na Rúa do Príncipe, e cando necesita, pois vai a Votos a recordar un pouco a súa nenez, a súa xuventude e a inspirarse. Entón, aquí, bueno, este é todavía un recuerdo máis claro da devoción que ten por Rembrandt, a Ronda Nocturna, pero o traigo porque logo, de repente, introduce nese triángulo unha figura fora de contexto total, un desos ananos hinchados, como decía Marín, porque ele é un heterodoxo, evidentemente. Entón, do ano 70, esta obra, que a mí me sirve moi ben para cambiar totalmente. El pinta o naranxo, que me parece unha obra clave, unha obra redonda no que el quere facer. Acaba de ser a retrospectiva na Art Gallery de Bos Aires no ano 70 e penso que o peche dunha etapa. Laxeiro retratou a este personaxe ao menos en 3 ocasións. Esta é o do ano 70 como figura aí. O retratado é un dos tolos máis singulares do noso século. Aquí podíamos enlazar coas lendas, coa lenda do sapo, etc. Pero eu penso que aquí el pecha e di hasta aquí unha cousa, e agora vou a prescindir totalmente de anécdota. Totalmente de anécdota. Entón, cando se establece entre Madrid e Vigo e Votos, ali cambia totalmente a súa pintura. Pero os recordos son sempre. Outra obra que me parece fundamental. Aquí está totalmente investigando coa pintura de Rembrandt. El, cando chega aquí no ano 70 e tantos, vai a Holanda a ver unha retrospectiva de Rembrandt e fíxense donde centra o seu proxecto, na mirada, nesas órbitas tremendas, e, sobre todo, como cambia a pintura. Ahora é unha pintura xestual, chea de materia, e, como sempre, tremendamente expresionista. É máis coñecido, porque isto é un pouco o laboratorio onde el vai faenando, pero isto xa é esa pintura desta etapa, importante tamén dos 70, donde, bueno, a homenaxe a Picasso é evidente, aí está, recordo, Guernica, pero os personaxes tamén, totalmente frontais, con monopórtico e, sobre todo, esta. Aquí, prácticamente, a deformación
A metamorfose de Picasso, que estaba posta xa nos retratos e tal, é aceptada, é recreada nas súas formas e incluso aclara os ollos destes personaxes xa. Aquí xa non disimula, son picasianos totales. A familia Romea, pero tamén cadros como a cor, relax, e un que todos comprenden, bueno, está aí precisamente a tinta sobre a que actúa Menchu Lamas no cartel. Esta é a pintura que está facendo caligráfica, e aquí temos ese cuadro que eu me refería, que podía ser tranquilamente un retrato de Dora Maar ou de María Teresa Walter. Eu penso que aquí é o que fai é como, xa digo, un acto de amor inmenso cara a esta muller e cara a Picasso, e xunta os dous no retrato de Lala. Bueno, xa remata a última etapa, empezaría no ano 81, Atlántica prepara unha antolóxica con 300 obras e Román Pereiro explica moi ben por que Atlántica reivindica a figura de Laxeiro. Destacan a Laxeiro como un dos pintores máis vitais de Galicia, hasta aí podían ser outros tamén, de máis forza comunicativa, interxeneracional. Tamén Lodeiro e Raimundo Patiño se manifestan no mesmo sentido, pero entenden que a reivindicación da súa pintura en canto representa unha identidade que debe ser recuperada. É evidente que Laxeiro non se separa nunca desa identidade, pero que tamén encarna o novo espírito de Galicia, o espírito ecléctico, o espírito libre, o espiritual, o individual de todos nós. A pintura de Laxeiro é valorada como unha pintura antinormas, profundamente expresionista e, como diría nuestro querido Isaac Díaz Pardo, forxada nas dúas beiras do océano. A capacidade de metamorfose, a cor atlántica, o primitivismo nas mitoloxías ou os arrebatos pasionais que latexaban no románico e no barroco, xunto coas montañas que foron a súa inspiración e que o nomo Mirlotil, emisario do marquesado de Romea, lle transmitía naquelas terras a través da imaginación. Un texto de Luis María Caruncho, académico de honra, desnosa académica para a exposición no CEGA, no ano 96, titulado Érase unha vez Laxeiro, volve a xustificar esta reivindicación da Atlántica como resultado dun proceso, dunha revisión constante da pintura, das preferencias estéticas, insiste en que nunca perdeu a identidade e o vínculo co territorio, que unhas veces era máis visible e outras era menos, xa lo din eu, pero que el nunca quedou ali, sempre seguiu por esa línea ascendente, tamén había outra, para facer esa pintura máis exaltada, máis desenfreada, máis ligada á vanguardia, máis universal, na fusión entre o pasado e o futuro. Para rematar, quero dicir que ninguén vai negar a tradición, mas chegará un momento, no meu modo de ver, e foi no estudio que fixen, porque a verdade, ao non ter investigado de base na pintura de Laxeiro, tuve moito que preparar, entendo que chegará un momento no que a pintura, o que chamamos pintura, álzase por riba e actúa como ponte entre os renovadores dos anos 30 e unha pintura experimental que é a dos 80, que segue a ser moi expresionista, evidentemente, e que vai sinalar un pouco o futuro por onde vai ir a pintura galega. E vai pasando de esquemas inspirados na natureza, a síntesis abstracta dos 70 e a pintura casi formalista dos 80. A dificultade radica en que todo vai demasiado deprisa e as linguaxes a veces se superpoñen. De todo aquelo que identificaba as montañas, o horror vacui, a estética do granito, as paisaxes e escenas fabuladas,
e inexistentes, a nostalgia, o panteísmo da figuración, vai pasar pouco a pouco a unha pintura máis abstracta que nunca perde de todo esas citas figurativas e que eu penso que, inda que a interpretación da naturaleza é outra, máis críptica, indudablemente, máis difícil, a meu modo de ver, é tamén máis lírica, desprovista case que desprovista de anécdota. E os cores tamén desconcertan, dos colores aqueles terrosos, remtrianos, a outros vai pasando tamén a outros máis luminosos, máis transparentes, a uns toques de azul marino, as luces do Atlántico, oceánicas, e aos que mete tamén toques de vermello, amarelos, atmosferas cheas de fantasía sempre, creadas pola imaginación e polo individualismo. Nas exposicións que logo se foron organizando, como, por exemplo, a antolóxica na Bienal de Pontevedra do ano 85, la Xeiro na Argentina no quiosco Alfonso, a organizada polo colectivo Atlántica, a retrospectiva do CEGA, mostrouse sempre a pintura de la Xeiro con todos os seus matices e, por eso remato neste cuadro del que el titula Cartel, e donde se esforza realmente por facer unha síntesis de todo o que el quere que pase a posteridade da súa pintura. Nada máis. Señor presidente do Parlamento de Galicia, señor conselleiro de Educación e Cultura e Universidades, querida subdelegada do Goberno, señor secretario xeral de Cultura, presidente da Academia, da Real Academia Galega das Artes, presidente da Real Academia Galega, querido Jesús da Academia Xacobea, presidente da Academia Xacobea, presidenta do Consello da Cultura Galega, membros da Corporación, autoridades e representacións, moi boas tardes a todos. Realmente, despois de escoitar esta locución sobre la Xeiro da académica de número María Victoria Carballo Calero, non me queda máis que agradecer. A mí gustaríame isto que dixo sobre la Xeiro, velo recollido nunha publicación e que quedara aí pos anales da nosa particular intrahistoria de la liña, tamén para todo Galicia, porque realmente é magistral. Ao longo xa da miña dilatada carreira política, escoitei moitas cousas de la Xeiro, porque la Xeiro é a Lalín como unha simbiosis case con Lalín, pero nunca escoitei algo tan denso e que pudera ser intelixible, porque ao mesmo tempo, ás veces, cando son cousas moi densas, son dificilmente intelixibles, e isto era perfectamente intelixible. Cada vez que iba poñendo un cadro, explicaba algunhas das circunstancias, a min viñanse á mente cousas que vivín. Eu, na última etapa da súa vida, coincidín con el, fixemos a primeira Bienal La Xeiro, e La Xeiro que os que estades aquí, casi todos ou moitos, coñecéstelo en persoa, sabedes que era un laniense moi singular. Se nos retrotraemos a cando naceu, a xente de Lalín, a xente da comarca do Deza, vivíamos aquí nun microclima, non climático, sino nun microclima especial do que é a nosa comarca, onde desde o Farelo, a Serra do Farelo, o Faro e o Candán, que forman unha curva de ballesta,
nos daba unha personalidade propia e ao mesmo tempo singular, non mellor que a de ningún outro sitio, pero simplemente distinta. E que tiñamos unha forma de ver a vida pois do interior de Galicia, non de alta montaña, como decía Laxeiro, porque isto alta montaña tanto non é, pero sí rodeado de montañas, e iso, ao mesmo tempo, aillábanos, pero tamén nos daba algo de matices donde non había as comunicacións que hai hoxe, nin por asomo, e donde o mundo circunscribíase na súa infancia o que era Lalín. Escoitando a María Vitoria, pois, viñaseme á mente que daquela primeira etapa que falaba del, algunha anécdota que tiña que ver co vivir en Lalín naquela época. Eu recordo que eu coñecín, un coetáneo de Laxeiro, daqui tamén, dunha parroquia de Lalín, que cando foi a mili, os quintos non os tallaban no concello, senón que tiñan que ir a Pontevedra. Chegabas aos 20 anos e non se había salido de Lalín. Aquí en Lalín íbamos á feira a Melide, á feira a Monterroso, a feira a Chantada ás veces, normalmente hasta Rodeiro, e a do Carballiño. Aquí no centro de Galicia, neste eixe de Galicia, aquí facíamos a vida, e aquí facían a vida os meniños, e podían falar de algunha anécdota de Melide ou de Monterroso, pero se cadra do Candán pa lá, pois xa case non falaban. Iso é unha anécdota que non é un conto, que foron tallarse a Pontevedra. Entón, a volta, preguntaronlle a un rapaz, a un mozo, que xa era un mozo, pero nunca había salido de Lalín. Que tal Pontevedra? Mira, o mundo é moi grande. Do Candán pa lá hai outro tanto. Así que esa era a visión que tiña, que podía ter un rapaz daquela época de Laxeiro. Eu non me quero estender nunha anécdota de Laxeiro, que algunhas teño. Simplemente, cando María Vitoria puxo aí o cadro do Naranxo, que é unha mágoa que non sea do Concello de Lalín, porque ese cadro foi encargado polo Concello de Lalín, polo alcalde de Lalín, para o Concello de Lalín. Eran daquelas 250.000 pesetas, que non era pouco. Bueno, o mellor digo mal, non sei se serían 250.000 pesetas ou 25.000 pesetas, xa non sei. Agora xa o disco duro tamén xa me vai indo pa vello. Non sei se eran 25.000 pesetas ou 250. En todo caso, vamos poñer que sean 250. Entón, Licho, que era o alcalde daquelas, cando estaba o cuadro feito, o Laxeiro chamou para buscalo, algúns concejales empezaron a decir que era moitísimo, que era un cadro moi caro, que a ver como Lalín, que non tiña un can, como se podían pagar tantos cartos por un cuadro para ter no salón de plenos, porque encargaronlle algo que representara a bonomía de Lalín, e iso aquí nas feiras había unhas xentes como o Naranxo, ou como o Ricardiño das Corbatas, ou como outro Plácido da Goleta, que puñanse nas feiras do día 13 e 18 e predicaban ali onde os cabalos, puñanse ali subíanse ali a un alto e predicaban ali os días da feira todo o que había que predicar. Este Naranxo era un deles, collía periódicos, cortábos en trozos como se fueran billetes e repartía en millóns e trillos. Falábase da época do Naranxo cando se quería referir unha época de abundancia. E aquel cadro que tiña que ser para Lalín, ou debía ser de Lalín, pois Licho, cando veu que os concelleiros se lle rebotaban, bueno, pois encargoulle a 2 comisionados de falar con ele e quitádelle por menos. Cando foron ao seu estudio, a Laxeiro pareceulle tan mal que case os botou polas escaleiras abaixo a trompicos. E nesto subía unha persona destas que compra cuadros por ali e dixo: mira, este é do meu povo que me queren facer e tal, canto das por este cadro? E o que lle ofreceu xa lle botou ao lombo e aí quedamos xa sin o cadro, que despois, felizmente, polo menos ten unha institución, comprou creo que a Facultade de Medicina, e agora é propiedade da Universidade de Santiago, non sei se dunha facultade en concreta, pero da Universidade de Santiago. Mágoa dese cuadro que polo que vexo era moi importante na súa obra, e mágoa porque Laxeiro non poida ver que o que se lle quere en Galicia e o que se lle quere en Lalín. Estas terras do medio de Galicia onde nos toca vivir, porque inda que somos da provincia de Pontevedra, pois estamos a medio camiño entre Ourense e Santiago, e logo pertenecemos á provincia eclesiástica de Lugo, co cal casi non somos de ningún lado e somos de todos. Por eso estamos aquí nestas terras do medio, no eixe de Galicia, que ainda que alguén non lo discuta, pois é unha encrucillada de camiños, e Lalín naqueles tempos, pois o que é Lalín capital hoxe,
chamabanlle a torre, porque la lín había un solo, que era la lín de arriba, la lín de abaixo, que é hoxe o casco urbano, había feira o día 3 e 18 porque se xuntaban ali dúas carreteras, a Nacional 525 e a Nacional 640, que vai a Lugo, Vegadeo, e a que ven de Ourense para Santiago. Por lo tanto, aí pois medramos o que é a Lalín, e aí medrou pois xenios como don Ramón Aller, que lle regalou as primeiras pinturas para que Laxeiro pois pintara. En definitiva, que eu quero, para non alargarme, rematando, agradecerlle a Real Academia Galega das Artes o feito de que o ano deste ano yo dedicaran a Laxeiro. Para nós é un orgullo que un fillo ilustre noso pois chegara tan alto e, sobre todo, que representara tanto os valores que temos na zona interior de Galicia, que ás veces pois poden parecer dunha ingenuidade tremenda, pero creo que son puros no sentido de que somos xente, eu creo que podese dicir que somos xente noble e xente moi respetuosa e, sobre todo, que lle queremos ao noso, a Lalín. Sin ser moi chauvinistas, un de Lalín, cando lle preguntas de onde é, se está lá fora, pois di que é de Lalín. Outro diría que é de Pontevedra, pero un de Lalín, pois di que é de Lalín. E se o galeguismo é ver o mundo con ollos galegos, o larinismo é ver un mundo con ollos de Lalín, que tamén son galegos, pero son deses galegos do interior. Moitísimas gracias aos académicos que escollestes a Laxeiro para que este ano fora dedicado a él. Noraboa de corazón a académica a María Victoria, porque foi magistral esta exposición, que se fixo curta. Cando se pon nunha exposición que dura 50 minutos parece que é moito, pero fíxose curta pola forma de exposición que se fixo. E logo simplemente decir que con isto da pandemia colleunos un pouquiño a cousa, pois, houve que ir postergando cousas, unha historia e outra. Nos encargamoslle a José Luis Represas, un compositor importante galego, que fixera unha peza para Laxeiro. Esta peza hoxe vai haber un ensamble da banda de música donde se vai, digamos, adiantar a composición, pero que a min escoitarase no todo o seu esplendor cando poida estar a banda de Lalín completa. A banda de Lalín é unha das bandas grandes, pero un vernes hasta ahora non é unha banda profesional, están traballando, era imposible xuntar os músicos, polo tanto, pois imos ter unha quinta esencia do que é esta peza, pero que sí que a podremos escoitar cando algún día poida estar a banda completa. E tamén temos pendente un documental que tampouco chegou a tempo, aínda que está casi prácticamente acabado. Así que faremos algún día, non sei se antes do Brao, supoño que sí, antes do Brao, quedan vostedes todos convidados a ver ese documental sobre Laxeiro e a máis ver a peza xa. O que pasa é que ten que ser un día que poida estar a banda, co cal ten que ser un día a partir das 9 da noite da semana, ou senón, pois, un fin de semana. Quedan vostedes convidados. Moitas gracias a todas as autoridades que vos dedes cita hoxe aquí. Para nos é unha honra tervos no noso pobo. Confiamos en que con este pulo que a Academia Galega lle dou a Laxeiro e que logo a Consellería de Cultura, o feito de ter a un lalinense aí, pois volcouse dunha maneira importante, e creo que os actos que se fan durante o ano deste ano van quedar aí para os anales da historia, e sobre todo van facer un Laxeiro máis grande. Moitas gracias a todos e boas tardes. Moi boas tardes, presidente do Parlamento, alcalde de Lalín, membros da corporación, membros académicos da Academia de Belas Artes, moi especialmente ao seu presidente e tamén a María Victoria Carballo Calero por a interesantísima clase que nos dou hoxe, tamén aos presidentes das institucións culturales xa nomeadas, da Red Academia, Consello da Cultura, tamén a Academia Xacobea, subdelegada do Goberno, membros da corporación, boas tardes a todos. Ben, a verdade é que a celebración das letras leva consigo unha doble reivindicación.
por unha parte, a da nosa pertenza a un colectivo común e tamén o da tradición intelectual, estética e emocional. Neste sentido, todo artista se converte nun intérprete das sensibilidades do seu momento e da súa destreza depende a maior ou menor precisión que as captura. Construír unha voz propia leva tras sí unha mesturanza de traballo e de talento, unha combinación na que ningunha das partes pode ser concebida sen a outra. Os artistas galegos non teñen sido unha excepción na exaltación deste feito singular. Durante séculos foron moitas as fórmulas artísticas que se adoptaron para ofrecer resposta ás principais cuestións relativas ao noso papel como pobo e de cada mundo. Falamos de manifestacións artísticas que se espallan en disciplinas como a pintura, a arquitectura, a escultura ou mesmo a literatura. En resumo, unha traducción do pensamento, algo físico, algo sensitivo, algo que entra por os ollos, pero que golpea directamente as emocións das persoas. Como todas as escolas mundiais, as nosas artes beberon de diversos marcos e diversas correntes que apelaban a preocupacións universais. Non obstante, o sustrato que prevalece entre esas referencias é a máis xenuína mostra do seu valor e da súa capacidade. Un sustrato importante é a marca Galicia, que é a marca da nosa natureza, da nosa forma de estar no mundo e da nosa ollada, e de todo o que representa e que tamén se manifesta, sin dúbida, na arte. Os creadores galegos de todos os tempos destinaron a súa mensaxe a todo o planeta, pero fixérono cos pés fincados na lama ou na erva ou nas rúas de Galicia. Unha fórmula que nos permiteu mergullarnos no noso sentir común sen podido renunciar a uns traballos técnicamente impecables. En definitiva, a arte en Galicia é unha concatenación de pertenza local e global, unha dobre identidade armonizada a través das varias mostras artísticas que se deron ao longo dos tempos. Un exercicio de memoria que serve para trazar unha cronoloxía exacta das distintas sensibilidades que habitaron a nosa historia. Neste senso, a Constitución no ano 15 do Día das Artes é a celebración da lembranza e da identidade de todos os galegos, unha auténtica homenaxe á pluralidade de voces que teñen contribuído a dar forma á Galicia da que hoxe somos parte e da que estamos orgullosos. Esta diversidade, ao longo do tempo, reflíctese nos homenaxeados cada ano, dende a arquitectura, tanto religiosa como civil, do mestre Mateo, de Alejandro de la Sota, de Domingo de Andrade, a creatividade global, diría eu, de Castelao, o surrealismo innovador de Maruja Mayo e a versatilidade de Luis Seoane. Todos seres nomes centrais da historia non só da nosa arte, senón tamén do noso pensamento, piades nos que aínda se sostén a sociedade galega e que serven para dar cohesión ao noso xeito de sentir e de estar no mundo. Pertencer a esta listaxe é, en suma, reivindicar o poso imperecereido que ten acadado o seu traballo, unha reivindicación que nos permiteu explorar aínda máis se cabe o seu legado e afondar así na importancia deste para todos nós. En suma, o Día das Artes Galegas, instituído pola Real Academia, é unha apertura dun camiño emocional e intelectual para seguir as pegadas de quen antes que nós soubo ler a realidade galega. Este ano se suma unha persoa máis, un creador máis a esta nómina. E se hoxe estamos aquí é gracias ao traballo dun xenio. Hoxe, que tanto se abusa da palabra xenio para salientar o talento artístico de alguén,
temos que rendirnos, e nos rendimos, sen dúbida, a un dos termos quizás máis exactos para definir a un dos maiores e millores creadores da nosa historia, a Laxeiro. Nos últimos días asistimos a varios actos de homenaxe a este creador, un creador inesquecible. En todos estes actos, repeteuse unha frase que comparto convosco. Laxeiro foi dos poucos autores capaces de crear un selo inconfundible, a marca Laxeiro, unha marca que forma parte da marca Galicia. A marca Laxeiro, nos acaba de demostrar a profesora Carballo Calero, é a combinación perfecta da vanguarda e da tradición, pero cun punto de vista que singulariza toda a súa produción artística. O seu traballo era coller o cotiá, e pasado polo filtro do extraordinario para crear obras innovadoras e completamente únicas. A súa obra expúxose por todo o planeta, desde Berlín, a Norteamérica, por suposto, Buenos Aires e outras cidades latinoamericanas, e dá conta todo isto da gran reputación que cultivou Laxeiro tanto en vida como tras o seu pasamento. En definitiva, trátase dun dos nomes claves sen os cales sería imposible entender o arte galego contemporáneo. Neste senso, debemos agradecerlle á Real Academia Galega de Belas Artes que decidise dedicarlle este Día das Artes á memoria de Laxeiro. O día de hoxe, ainda que obviamente estamos a falar do 1 de abril, o Día das Letras Galegas, das Artes Galegas, constitúe o momento cumio da celebración deste ano 2002, deste ano Laxeiro, onde estamos a ter 12 meses para divulgar a súa vida, a súa obra e para reivindicar o seu legado. Laxeiro segue a ser unha influencia fundamental na arte contemporánea de Galicia en todas as súas manifestacións, un auténtico mestre de mestres que liderou unha revolución artística sen precedentes no imaginario colectivo do seu tempo. Eu que tiven o privilexio de criarme en Larín e de ser convenciño seu, non podía sospeitar que aquel home que de vez en cando víamos polas nosas rúas, que víamos polos nosos cafés, con unha total naturalidade, era, ou estábamos vendo, mellor dito, pois unha parte da nosa historia, dunha historia viva. A verdade é que a naturalidade que plantexaba, que tiña tamén, falaba tamén do seu xenio. Xenio no amplo sentido da palabra. Un xenio que tiña Laxeiro e que tamén practicaba con total de verdade tanto na súa propia vida como no seu traballo. Este ano adicaremos, e se están adicando, moitísimas actividades a Laxeiro, un programa moi amplo. Fai moi pouco, fai 3 días, presentábamos no Museo Ramón María Aller pois unha exposición que vai estar hoxe aquí, estes días en Larín, pero que vai estar tamén na Cidade da Cultura, en Compostela, vai estar en Madrid, na Academia de Belas Artes, e vai estar en París. Presentábamos tamén unha peza conmemorativa do artista Antón Lamazares, que deuse tamén como unha actividade significativa pois un espazo digital para colgar todo tipo de noticias vencelladas con Laxeiro, simposios, congresos, conferencias. Hoxe vamos a ver pois o estreno dunha peza musical. En definitiva, o ano Laxeiro é un conxunto de actividades moi variadas que van a poñer en valor pois o xenio creativo pois deste gran artista. A súa influencia, a influencia de Laxeiro, a súa presenza na arte galega segue sendo aínda fundamental hoxe en día. Poucos como el souberon interpretar a natureza propia do cotidiano e pasado polo filtro das novas linguaxes artísticas. A marca Laxeiro, que forma parte da marca Galicia, ten hoxe maior vixencia que nunca, e por iso temos que estar á altura a hora de homenaxeado como corresponde. Neste ano 22
debemos lograr que a súa pegada chegue o máis lonxe posible, tanto en Galicia como en España, como a nivel internacional. E para iso traballamos en este programa que acabamos de nomear e estamos convencidos de que Laxeiro merece todas as homenaxes posibles e non podemos perder a oportunidade de facelo. Quero dar, xa para rematar, de novo as gracias á Academia de Belas Artes, ao seu presidente, por o feito de ter elixido pois esta persoa, este creador, para este ano 22, a todos os socios que estamos a desenvolver actividades para pôr en valor o inxente legado cultural de Laxeiro, o Concello de Ladín, por suposto, a Academia de San Fernando, a aquelas persoas privadas que prestaron, coleccionistas privados que prestaron parte ou algunhas das súas obras para confeccionar a exposición Fun un home, tamén, como xa dixemos, pois artistas como Antón Lamazades, o propio Represas, o compositor Represas, pola peza que fixo, e creo que todos aqueles que pensamos que honrando a Laxeiro honramos a nosa cultura e, por extensión, honramos a Galicia, estamos no día de hoxe, estamos nestes días de Nodaboa. Moitas gracias.
está